sabios de outros lugares veñen a adorar a Xesús. Na narración preséntase ao rei Herodes, xudeu, supostamente creente en Deus, en contraposición cos magos, que non conocían directamente. Por todo iso, os magos encontraron ao neno coa súa nai, e Herodes nada. Os magos, representantes dos homens capaces de reconocer a acción de Deus na historia, veñen a aceptar a Xesús como o Rei universal. Os dons que lle ofrecen segundo os costumbres do son, ouro, incenso e mirra, simbolizan a sumisión e a vida.